Ola a todos, benvidos a Laretando. Bueno, que tal estades todos? Tedes que comentarme un pouco máis que facedes, porque claro, aquí só falo eu e non montaron nada de a xente que hai detrás, así que xa buscaron escoitar un pouco máis. E bueno, hoxe temos con nós a outra grande de TikTok e de creación de contidos, que é Laura Franco. Laura, moitas grazas por vir a Laretando. Gracias a vos. Que tal estás? Contame. Moi ben, hoxe con moita calor, a verdad, pero estou de maravilla, encontrome moi ben. E moi agradecida, claro. Igualmente. Pois, bueno, antes de nada, eu quero que que nos digas un pouco quen é Laura Franco, para a xente así que non te coñece, e que fas ti en redes. Bueno, pois Laura Franco é... para onde miro? Para aquí? Sí, para onde queiras. Pois Laura Franco é... O que vedes son unha persona normal e corriente supercampechana que empezou a subir vídeos ás redes sociales queixándose de cousas sociales. E caín ben. Estou aquí. Caín ben, eso. Sí, porque as redes sociales ou caes ben ou non. Sí, eso é verdade. Non hai volta de folla. Eu pois, subo vídeos eso, falando de temas actuales, queixándome de cousas que, vexo, que eu considero injustas, claro. Claro, home, xa valería que te queixaras de cousas que consideras xustas, xa sería, vamos, a leche. Pero sí que vin que ti, antes de ter TikTok, tu baches Musical.ly. Sí. E facías aí bailes e cositas. Ca miña veciña, ca miña amiga, que é a mesma persona. Pero destes bailes que faz cando eres máis neno. Xa hai moitos anos. Sí, sí, é que eu estuve aí mirando e dixe, anda, bueno, é que moita xente... As xaxaste, xa gustaban? Sí, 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 bueno, as transicións daban curvas. Daban vergón, levábase moito eso, os bailiños esos así, pero bueno, a mí nunca se me deron moi ben, a verdad. Bueno, todo é poñerse... Nunca ia moi ben eu hoy. É eso, que dixaches ti que eiches ben, porque eu estuve así mirando tal, e sí que ti, eso, empezaches a subir vídeos, despois deixaches como TikTok aí, e de repente, cando entraches, tiñas como 10.000 seguidores, unha cousa así. Así mismo. Unha burrada. Así mismo, eu subí un vídeo queixándome, bueno, falo de que eu subí un vídeo queixándome, porque vi un vídeo dunha chica que estaba bailando en bikini, e había como un montón de comentarios de outras chicas criticando que esa chica salira en bikini. Entón, a min sentoume malísimo, e subín o meu primeiro vídeo ca miña voz, quitando os bailes estes, dicindo que, jolín, que xa bastante tiñamos non as mulleres en este mundo como para que entre nós nos tiremos pedras. E pasei, desconectei, eu desafoguei, quedei tranquila, fumei un puro despois deso, e fume de TikTok, e cando volvín, un montón de preguntas de xente, porque daquela non se falaba tanto como agora, daquela non había tanta leria, a xente bailaba ou eso, ou imitaba a voz de outros, pero non había como ese tú a tú, que agora se fai máis en directos que en vídeos. E máis, agora xa che dan a opción de responder en vídeo respuesta, daquela non había. Entón, claro, cando entrei, tiña así, 9.000 e pico, 10.000 seguidores, un montón de xente preguntándome, e digo, pero si eu, solamente era unha opinión, non unha sugerencia, estaría ben que non nos enfrentáramos entre nós, nada máis, só era eso, pero fun contestando as preguntas da xente. Entón, pois aí foi a máis, fun contestando, está aquí. Dios, pero nese momento de entrar e ver esa cantidad de xente seguíndote, supoño que foi como, hostias, en plan... Eu non entendía nada. Eu entrei e digo, a ver, pero esta é a miña conta, non? Vamos a asimilar. Sí, é a miña conta, pongo o meu nombre, non hai máis para onde ir, pois vou ir contestando. Foi o que fixe, literalmente, contestar para caer ben, o mellor é non pensar moito o que vas dicir. Ti sentas, te escupes e xa tiras millas. Moi ben, o sea, non pensar moito non vai a ser. No, porque se o pensas moito xa queda moi artificial. Además, eu estaba moi enfadada, porque me sentou moi malísimo a min ese vídeo desa chica. Non da chica os comentarios. Entón, eu riei para diante e ala. É o que viñera, que tamén podía ser todo o efecto contrario, e teño o lombo. Pero nese momento entendo que os comentarios foron positivos de... Sí, bueno, tiña a xente moitas dúdas, eu como se eu as supero resolver. Quero dicir, eu sou unha persona random totalmente que opinou un tema que está vendo, non? Se eu estou vendo a unha persona tirarche pedras, poderei dicir, oye, a ver se non te tirades pedras á chavala. Digo, entonces de aí a xente pregunta, por que che importa que lle tiren pedras se non che doen a ti? E ti que máis che dá se non chas están tirando a ti? Entón, pois a importancia de empatizar, non ou de ser un pouco sororas, e veu dai o... Que curioso, que maneira máis así danada... Millón sin planificar, estouche dicindo. É que vamos, o sea... Sobre a marcha. Pero entendeuse, non? Sí, tranquilo, non te preocupes. Pero é que, o sea, encantoume, a maneira máis así...
natural de meterse nese mundillo. É que a veces as persoas pensan que cando non lle pasa a un, non é tan importante, sabes? E a mí pareceme que sí. Creo que o que te está pasando a ti indirectamente, Sí. se eu estou vendo e estou facendo que non o vexo, son igual de culpable co que está tirando a pedra. E pareceme moi importante se todos en un momento dixéramos un pouquiño. Quero pensar que a persona que tira a pedra pasa vergonza, se todo o mundo lle di algo. Sí, jo, pero está super moi Estaría moi interesante que a xente faláramos en vez de calar ante estas cousas. En que momento, porque sí que agora a verdade que tratas, o que máis ti defendes en redes é tamén homofobia, machismo. Sí. En que momento empezaches aí máis fuerte en dicir, no, estes temas son as miñas líneas vermellas, daqui non paso? Mira, tuve clarísimas as miñas ideas desde ben nena, desde antes de que existira TikTok e antes de andar eu en red social ninguna. O que pasa é que defendino máis enfadada e máis firmemente no momento que despois de comentar a importancia destes temas, porque hai que visibilizalos, entón despois de falalo, a xente comentaba cousas ilógicas. Como, por exemplo? Como, por exemplo, pois ti vas de liberal e de respetuosa, pero non respetas que eu non me queira sentar con un homosexual. Pois claro que non, claro que non. O sea, en que momento a min está me dando un itus? En que momento ti me estás dicindo a mí semejante cousa? Que eu che respete a ti, que ti non queiras sentarte na mesa dunha lesbiana. Por qué? Xa. Pois como vou respetar eu? A ver, podemos debatir un sinfín de cousas. Eu creo, os debates están moi ben, podemos debatir se sigue habendo xoguetes para nenas ou para nenos, podemos debatir da cor azul e rosa, pero non se pode debatir de dereitos humanos, non se pode. Entonces, aí eu si me puxen brava. E digo, isto hasta aquí. O sea, me parece un cachondeo que... De feito, parece un cachondeo que TikTok non borres os comentarios. Tens razón. Non o entendo, porque despois ti dis unha palabrota e quitanche o vídeo moi de contado. Ou un vídeo con tal, sí, claro, entonces, no momento que eu quixen que a xente entenda que os dereitos humanos non son debatibles, ese é o momento no que eu explotei. Eu defendín máis firmemente, aínda habendo moitos anos que eu tiña as ideas claras con este tema, claro. De feito, a min encantoume moito, porque cando chegaches aos 100.000, xaches hai un rap. Creíme arcano, vístelo? Sí, sí. Era genial. Non sei, de onde sacaches ese aí rap de Eminem así de repente? Sí, sí. Pero que se fixo super viral. Sí, e a xente bailaba e todo. E tiña rimillo, eu creo que estaba moi ben. Estou me desperdiciando. Sí, eu tamén o penso. Eu creo que aquí tens que facer outro rap. Creo que sí. Porque sí, porque que maravilla foi esa. Ti faríalo comigo? Sí, sí, eu apunto. En serio? Mire que... Eu non sei de rimar, pero eu apunto. Bueno, vai surgindo, non penses. Ti ter claro os tres conceptos e tiramillas. Sí, que ademais, o sea, que moito rap, pero falabas precisamente de eso, de homofobia, machismo, entonces, o sea, que non era así nada tirando de humor ni nada, eran temas serios. No, era serio. Bueno, e máis agradecendo, claro, as 100.000 personas que acaban de chegar ao... non sei, canal non é, a cuenta ou... Sí, o perfil, sí, como sexa. E iso, tamén un pouco investigando no teu Instagram e tal, fai ti cando che fixaron unha entrevista, subiches un post, fai xa en 2020, foi isto, estamos falando de 2020, e subiches un post, pois un pouco reflexionando sobre o tema de redes e tal, entonces vou ler, non o vou ler todo porque é un pouco longo, pero sí que saquei uns fragmentos que vou ler e despois pregúntoche se agora sigues pensando o mesmo. Vale. Que nese post de Instagram Laura dicía: persoas próximas que antes ignoraban a miña presenza por completo, sen máis chamábanme para quedar ou para pedir favores que, por certo, xamais foron agradecidos na maioría das veces. A xente non imagina o que hai detrás da cámara. Non imagina as veces que pausei un vídeo serio porque choraba falando dele. As veces que recibín comentarios doentes e fixen que non os lía. Hoxe, cando coñezo a alguén novo, nunca sei se quere vir a tomar un café comigo porque lle aporto algo positivo ou porque é moda. Sigues tendo esa idea? Totalmente. Sí, non creo que se me vai a ir esa idea porque me punzou moito a min a xente que pide descaradamente a ver, se ti queres algo de min, eu prefiero que veñas e me digas interésame, por favor, que me axudes con isto,
e non que disfraces ese favor de amistad, porque eu cariñome moi pronto. Entón, cando eu penso que temos confianza, que me queres ben, non é así. Prefiero que me digas directamente, por favor, compárteme isto, ou por favor, ti... Porque despois eu confúndome, eu digo, pois esta persona que ben se porta comigo é boa persona, non é. Entón, marcoume tanto eso que eu sigo pensando o mismo, non me fío de outras persoas como me fiaba antes de todo isto, en absoluto. E pideume favores xente, ademais, que non tiña ningún interés en ter que pedirme un favor a min. Vamos, non sei se me estou explicando, pero, bueno, persoas ás que eu podría pedirlle perfectamente un favor. E non, e foi ao revés. Xa foi o contrario. Entonces non o entendo. E os comentarios doentes, bueno, entendo que todo o mundo terá comentarios... Porque hai comentarios... Cuidado, a xente... Xa, o malo é que, eso, o tema de redes, que ti tamén comentaste nese post, é que a xente pensa que te coñece por verte nun vídeo de 30 segundos dicindo calcar cousa. Claro, é que literalmente ven o que conocen de ti ou de mí é o que estamos enseñando aquí. Non saben a onde vou ir eu a acabar isto, ou do que veño de facer agora antes de sentarme aquí. Non o saben. Entonces, o que xulgan do teu día, isto, o vivir do conto e todas esas cousas, claro, como se non estuvera traballando as miñas 8 horas todos os días. Xa. Entonces, bueno, hai que relas. A ver, tamén sabemos ao que nos expoñemos, no momento que subes un vídeo, sabes o que vai pasar, non? Onde mostraba de persoas cercanas, que é ao que me refería en ese post. Que me doi porque foi xente que, bueno, pues, ou do meu pueblo, ou da miña cercanía. Agora, a xente que está detrás das redes que eu non conozo, que te espera? O sea... Tamén nese post falabas de que, claro, ti, eso, como dicía, como falamos antes, empezaste en TikTok así un pouco daquela maneira, sin ninguna pretensión, pero que co paso do tempo e co paso da comunidade que ibas creando, jobar, un entretemento tamén se acabou convertendo un pouco en responsabilidade. Sí. Houve vídeos que tuve que borrar porque se me iba o lenguaje de madre. Porque eu sou moi bruta. E había vídeos que eu decía, isto así, teño que dar da volta e decilo de outra maneira porque así non vai me tirar o vídeo abaixo. Entonces, hai que pensar moito que se di, porque máis collese ao pé da letra, Cuidado. A xente non, entre líneas non se sabe ler, é todo de maneira literal. Non existe o sarcasmo de repente. Solamente o que dis é o que é, tal cual. Pero, bueno, nunca o tomei como un traballo, Isto. Non, até aí xa queda, bueno, despois imos a iso, pero xa sí, quedou claro que non o tes en plan no sentido de non queres dedicarte a isto únicamente, sino que, bueno, en xeral sí que é máis ben síguelo tendo como un hobby, até cando queres falas, cando non falas. Así mesmo. Se me obligan, eu creo que xa desinstalo. Non me gustaría, porque, pois, este día, a esta hora, tens que decir isto, ou falar deste tema o martes ás 5. Non, imagínate, que pereza, que va. Eso, tirar millas. Debía chamarse así, de feito, o perfil, tirar millas, porque é o que levo facendo eu desde que instalei TikTok. Tirar millas con todos os temas. Vaiche ben, o sea, que a xente debe gustarlle porque vaiche ben. Cousa que non entendo tampouco, porque, jolín, a ver, fora modestias, pero é que eu non me curro os vídeos. Nada, non penses. Ni me maquillo siquera, eu poño aí a cámara e digo, no, mira, a mí isto non me gusta, punto, enviar, compartir. Pero preparas antes algo ou simplemente... No, é que se o preparas... Xa. É que non... Xa me poño nerviosa. Digo, a ver, a que parte viña ahora? Eu teria que facer esquemas co toque que me dá, no. Ti pas o móvil e posta a gravar e que salga. É listo. Non sei nin se está ben enfocado, nin se é a luz correcta, nin se é a hora na que hai que subir o vídeo, nin se eu vou ben vestida ou non, a mí non me importa. Eu tiña que en ese momento dicilo porque en ese momento me saleu así ou me indignei que chova. Maravilla, aquí eu estudiando Community Manager para que aquí Laura veña a mirar. Que eu síntome moi mal, Eu subo cando me dá real gana, non fago nada, e a mí vai me ben. Síntome moi mal, porque eu vexo que hai persoas que curran os vídeos que digo, mima, que envidia, terán outra aplicación, porque eu non sei. O sea, me mandasme subir un vídeo dunha publicidade e vai a ir co logo de TikTok. Porque se eu teño que facer unha cámara que non sea de TikTok, eu xa non sei cortar, volver a empezar, non. Eu isto de 3, 2, 1, pi, E listo. sí, esa é a miña vida.
Así mismo. Non é moi triste, pódelo decir. No, a mí Non me parece mal, a mí eh. parece maravilloso porque claro, jova, é que algo tens que ter, para ser así tan simple que a xente lle guste. Bueno, eu quero pensar que hai persoas con sentido común que din, mira, da igual, que luz, que asco de luz ten esta tipa, que voz, pero non pasa nada, porque o que está dicindo é coherente. Claro, aí está. Eu quero pensar iso. Aí o que importa Quero pensar iso. É o que chego, aí o que importa é que máis alá de tema de planos, de luces, de tal, o que importa Sí, é é o que dis. estás dicindo, Exacto. eu tamén o creo. Que iso tamén debe ser moi reconfortante, dicir, oye, mira, pues o que digo, Vaya chapuza de vídeo, pero gustou. Sí. Sí, reconforta. tamén un tema interesante que tratalles algunha vez en algún dos teus vídeos e que me parece importante recalcar é que tema trastorno de ansiedade, que ti padécelo, pareceme importante porque sí que moitos, eu incluída, cando estamos así agobiados, sempre soltas o típico de uf, que ansiedade teño, non sei que, cando claro, en realidad, ter ansiedade vai moito máis de... É un momento de agobio que a xente tende a confundir porque tampouco está acostumbrada a ese sentimento ou a esa sensación. Eu entendo a confusión. Unha persona que está de exámenes, entendo que diga a mí que a ansiedade, o que vai pasar. É realmente igual a está sentindo, é algo momentáneo, é a incertidumbre de que me vai a entrar no examen, estudiei a parte correcta ou non, ese momento é ansioso. A suerte é que no momento que finalizas o examen, suspendas a proba e esa ansiedade vais a ir. Que non pasa no teu caso. Non, non pasa. A mí xa me ven ao mellor por un cambio de tempo. Ese cambio climático, esta calor a mí non me deixa vivir, ou por que onte había nubes chovendo e hoxe está facendo esta calor, e a min dame angustia, e genérame agobio, que se sala da miña zona de confort o que está pasando. Non sei se me explico. Por que, se levo 5 días seguidos facendo o mismo, agora se me rompen os esquemas, teño que cambiar o plan que tiña, pois daban chuvia, non pasa nada, pois daban chuvia, non vas a este sitio, vas a este outro xa. Pero eu xa tiña todo planeado para ir a este. Na tua cabeza xa estaba todo... Entonces, o que se sale do meu alcance, do que podo facer eu, genera unha ansiedade terrible, porque non está nas miñas mans. Se estuvera da miña man cambiálo, pois depende de ti, pero o que non depende de min é o que me pon nerviosa. Entendo que a todo o mundo é o exemplo, por exemplo, dos exámenes. Non depende de ti o que vai entrar, entendo esa angustia. Pero é momentánea. Claro, entendo que tamén convivir con esa ansiedade... É terrible. É terrible, pero bueno, é máis terrible para as persoas que empezan a vivir isto, por exemplo, que para min. Ti canto tempo levas? Pois aos 15 ou 16 anos me diagnosticaron, eu teño 32. Levo 15 anos vivindo isto casi día a día. Sí, día a día. Casi, sí. Non en grandes dimensións, eses ataques de ansiedade terribles de ir para o médico, non. Afortunadamente, nin todos os días, nin todos os meses, estaría ben. Pero sei que está aí, en pequenas cousas, en pechei a porta 3 veces ou non, e pisei esta raya, ve o que pasa. Aí hai unha mangueira azul, vou ter que ir a tocala porque se na toco pasa algo malo ou a marchar para a noia de volta. Esas cousas eu levo 15 anos aprendendo a vivir con elas. Se ti non sabes o que che está pasando, non lle pos nombre ao que che está pasando, non te informas porque non sabes que existe ou que outras persoas o pasan, para ti vai ser máis duro que para min, que xa levo un proceso de anos. E dentro de 15 anos ti estarás mellor, claro. Ainda que o pasas mal, eu sei de que é, sei de que ven. Se a mí me das angustia na cama, digo, Laura, é produto da tua imaginación. Vistes esta película na que fulanito estaba sonámbulo e se tirou por unha ventana e ora ti tes medo de dormirte porque eu sei que vou ser sonámbula e me vou tirar tamén por unha ventana. Por que? Porque nacín así. Vaste tirar? No. Fostes algunha vez sonámbula? No. Que probabilidades hai de que te tires dunha ventana hoxe? Ninguna. Entonces, céntrate e concéntrate en outras cousas. Intento eso. A veces funciona, a veces non, claro. Xa. Pero bueno, pero sei de que ven, sei de onde ese malestar. E cando non o sabía, cando era máis nena, era terrible. Aí sí que era... Miña nai estaba comigo no médico todas as semanas. Que consello lle darías a unha persoa que agora empeza, pois bueno, a sentir ese... Porque non sea reacio ás terapias. Porque eu non quería ir, non as entendía, eu dicía en que me pode axudar a min ir a un psicólogo. En que... Se eu me sinto tan mal, o sea, a min isto só me cura unha pastilla, non é verdad. Non, hai que ir, hai que decir, isto é un problema, o normal non é,
o usual nunha persona común non é ter esta sensación en pequeñeces por pequeñeces, que sí a grandes rasgos, sí nunha pérdida, sí nunha situación de nervios, sí nun accidente, pero non por pequeñeces. Non debemos sentir as persoas ou acostumbrarnos a sentir ansiedade ou angustia. Entón, se ti sintes que xa é moi repetido ou que é moitas veces, hai que ir a miralo. Moi ben, por favor. Ir a terapia, que... Sí, é moi importante. Exacto. Debía ser obligatoria, de verdade. Eu creo que sí, estou contigo. Ainda que non che pase nada, non pasa nada, vai, escupe e volve. Sí, exacto, ir ao psicólogo, debería ser... Obligatorio, sí, eu tamén creo. Bueno, cambiando un pouco de tema, ti traballas nunha residencia de maiores, estás comentado moito ese tema en redes. De feito, unha cousa que me chama a atención, ti, empezaches, pois isto, en redes, 2019, por aí, digamos, e despois sí que no 2020, que foi cando o boom este de TikTok, e cando apareceron todos os creadores de contido, pois ti precisamente é cando menos activa estuveches por a situación que vivimos, todos recordamos. Sí. Como lembras ti esa etapa de COVID de... Moi dura, foi terrible. Nós teño que decir que na resi na que traballo fixémolo moi ben. De feito, tuvemos 0 casos positivos en ese momento. Creo que, non sei se fomos os únicos, pero pouco lle debeu faltar, porque foi... Pois moi meritorio, de verdade. Foi unha pasada, pero reforzamos, nos cambiamos os horarios, doblábamos turno para que houbera menos persoas entrando e salindo no mismo día, menos contacto, intentamos facelo o mellor que pudemos, non? Entendo que todos intentaron facelo o mellor que puderon. É suerte. Tuvemos moita suerte, pero eu non quero chamarlle así, porque eu sentín tanto sobreesforzo meu e as persoas que traballan ali que non me creo que a suerte fixera todo para ter 0 casos positivos, non mo creo. Creo que as persoas non salíamos a ningún lado, tiñamos unha responsabilidade xa non só laboral, senón afectiva enorme. Os nosos maiores non entendían, porque non ven miña filla, e o meu cumpleanos a min sempre veñen aquí, porque hai unha gripe, non, que hai moitas gripes e sempre veñen. Estaban solos, nós vivímolo dicindo, por favor, que non seamos os seguintes. E ver caer compañeros de outras residencias cos seus maiores era unha presión que dicíamos, por favor, que non seamos os seguintes nós. Alguén... Que pasa aquí? Vamos a mirar a temperatura, esperemos que non sea fiebre, a ver o que pasa. Bueno, saleu ben. Eu entendo que foi unha presión... Terrible, foi moita presión. De decir, saio daqui, imagina que... o collo de calquera maneira, yo traio... É que íbamos a sentir fatal, aínda sendo inevitable, porque ibas ao supermercado, tocabas algo, aquilo, que ahora parece que está super lexos, pero pasou, vivimos eso. Entonces, claro, eu ir a tomar un café contigo podía supoñer que ti sin sabelo o tuveras, e eu levalo a persoas vulnerables e facer ali o efecto dominó, porque detrás de un iban a ir todos. Entón, cando xa se podía empezar a salir, que si 1 hora, que si 2 horas, nós na casa. Nós na casa. E recordo moita unión, estábamos todos ao mismo, sabes, aí xa non existía... Entendo que tamén o que quería chegar, de que eso vos uniu moito a todos, tanto as persoas que traballades aí, como cos maiores da residencia, porque... Claro, é que non quedaba outro de decir, veña... Xa non existía o departamento de agricultoras, o departamento de limpeza, o departamento de enfermería, non, de repente, todo o mundo estábamos ao mismo, daba igual si eras dirección, coordinación, si eras agricultora, si eras de limpeza, si eras animación, fisioterapeuta, aí daba igual. Aí hasta mantenimiento iba cos pés de plomo para facer as cousas ben. Que é increíble que teña que pasar algo tan heavy, non? Para valorar cando as persoas fan as cousas ben. Sí, a verdade é que porque fanse ben sempre, e agora parece que se pode decir, sabes? Digo, mire, isto sempre se fixo así de ben, porque as residencias, bueno, sabemos que teñen mala fama, non? Entón, isto sempre foi así, pero agora podemos soltalo, porque se está vendo. Entón, bueno, tamén darlle un pouco de a cara bonita á residencia que hai, é importante. Sí, porque sí que a verdade é que, en xeral, o tema residencia de maiores está moi mal visto en... Non entendo, bueno, non entendo, hai de todo. Sí, eu teño visto noticias que digo, madre de Dios, hai que santiguarse, pero
eu, por exemplo, vivo día a día eso, e a min encantaría que nos gravaran. Por que non dou crédito? Porque se unha que se lle vai cantando, e outra está ali pintando a mona aquele, e outra a ver que roupa queres poñer, e escollen. Eu sei a roupa favorita de xente que os fillos non saben nin que teñen esa roupa. Entonces, por que hai que ter unha crítica con quen coida, como si ti se vas a un restaurante e a comida está mala, non quer decir que vais a comer mal en todos os restaurantes do mundo. Non? Entonces, que haxa xente irresponsable no seu traballo non nos convirte a todos os dese sector además, isto é vocacional, porque as residencias nadie vai facerse rico, está claro. É aí boa vocación, porque recibiches, ti cando xa porque falas que traballas nunha residencia, que eres xerocultora e tal, sempre hai comentarios de non preferirías un hospital ou tipo de a xente non entende que teñas que che gusta ese traballo por vocación, que che gusta estar con xente maior. Si que tes... Eu creo que non é que non entendo, eu creo que é porque non é un traballo que este ben pagado. Entonces, a ver, ben pagado, entende? Coño, temos moito traballo, temos moita responsabilidade, un traballo vocacional, sí, pero estaría ben, non? Claro, entonces como pues, hai sitios, outros como institucións nas que se cobra máis, a xente non comprende que estamos en residencia, porque a veces non é todo, se eu me vou a mover, vou a cobrar 300 euros máis, pero vou a estar infeliz, ou vou a estar, ao mellor non me compensa. Ademais, tamén está moi mal, non sei dicir, visto no sentido de, no anterior programa tivemos a Leti da taberna. Sí. Claro, ela que é sanitaria tamén, como di ela, no, popularmente limpia cus, no? Sí, así mismo. Así é. Así se nos conoce, concordo con ela, de feito teño algún vídeo queixándome de eso, non entendo. Si, limpo cus, limpamos cus. E mocos, e legañas, e babas. E claro, alguén o ten que facer, non? Ou queredes aos maiores nos mexos. Ahora, motivamos a que camiñen, acompañamos, abrazamos cando non teñen esa carencia dese abrazo. As residencias tamén teñen moitas cousas boas. Eu creo que o máis de decir limpia cus, eu chamaría acompañar. O sea, chamaría profesión que acompaña, porque sí que, de feito, fai uns días estuve falando con unha amiga que estuvo facendo prácticas nunha residencia, e sí que ela o que máis notou é que aos maiores lle fai que os maiores están moi solos, sabes? É que vos, ao final, sodes a súa familia, así... Afortunadamente, hai familias que se preocupan un montón e que teñen como ese día, esa hora, todos os días, vou a quitar a miña nai ou vou quitar a meu pai a pasear, entonces non notan tanto eso. Pero, bueno, hai outras persoas que as familias ou viven lonxe ou pasan olímpicamente, porque o hai, non... Entonces, esa xente sí que quere un pouco máis de cariño por parte nosa, que somos os que estamos ali. O único que a xente me critica a mí nos comentarios das residencias é o sueldo. E seamos realistas, cando ti vas a firmar un contrato a unha residencia, ti xa sabes o que vas cobrar. Se non te interesa, dis que non, e baste. Eu e todas as persoas que traballamos en residencias aceptamos ese sueldo. Nadie engaña, nin cobras de menos, nin nada. Cobras o que tens que cobrar. Que estaría ben que cobrar máis, claro, pero iso tamén o dirás ti, e tamén o dirás unha dunha supermercado, ou tamén o dirá, claro. Pero, bueno, voume meter ahora nun tema peliagudo, pero que ti estes días te vayas moi activa en redes, tema política, entonces eu vou falar de política, porque, bueno, iso, que ti en redes estás moi aberta a isto de política, como, además, gustame moito porque é que eres superclara, é que non te cortas un pelo de decir eu digo o que penso, se non che gusta, lo siento. Non debía ser así. Sí, pero é que en redes non o todo se fai. Hai moita pantomima, verdad? É que dá pereza a veces, Eu a veces cando me meto digo, a ver, quen se cree estas cousas? Nadie. Pasar, non me interesa. Así de simple. Hai veces que non supo nada polo malestar que me genera
e a doble cara que tenen as persoas. Eu dou a miña opinión en redes sociales sobre política. Isto que quere dicir? Quere dicir que a xente me di roja de mierda, feminazi e esas cousas. Claro, que iba a chegar Vivimos aí. con eso. Iba a chegar aí. Dormín igual estas noites. É que iba a chegar aí, porque claro, eres moi clara e dis, mira, a mí este partido político non me gusta, pero entendo que entre os teus seguidores habrá de todo Sí. e habrá xente que te poña a caer de... Sí. Pero bueno, falando así un pouco tal, ti, cales son as líneas vermellas, falando de política, que, para que digas, eu este partido non o podo votar? Eu creo que todos os partidos que votan en contra dos dereitos humanos teñen que ser ilegales. Eu creo iso. Eu non creo nunha persona que queira unha España na que decide a dedo quen pertenece a ela e quen non. Non entendo, porque máis que... Aquí podes dicir palabrotas? Sí, digo Porque máis que che jodas, sou igual de española que a ti, sendo muller ou sendo negra ou sendo lesbiana, sou igual de española, te jodes. Ti mesmo DNI que a ti, te jodes. En que momento ti eres máis español? Donde o pon? Quen o di? Nadie. Entonces, digiere, asume. Non comprendo. Ti sí, ti no. Ti sí e ti no. Por qué? Donde o pon? Por qué? Hai que vestir correctamente. Que é vestir correctamente? Que significa? Donde o pon? Hai algún estatuto que di hai que ir de corbata? Eu creo que as líneas están... De feito, sinto que ti tamén o sabes, que están marcadas sin ter que explicalas. Creo que hai cousas que non se poden consentir. En cambio, pola outra banda, que é así o que máis valoras a hora de votar a un partido? Vale. Eu creo que todos os políticos minten. Lo siento mucho, creo eso. Incluso cos que máis simpatizo, creo que tamén minten. Pero gústame pensar que hai algunhas persoas ás que lles importa a miña vida como muller. E as que lles importa se eu vou volver de volta despois dunha festa. Ou gústame pensar que hai algunha xente que por máis que minta ou por máis que o que queira sean cartos, que seguramente sea así, a hora dun juicio no que eu digo acabo de pasalo moi mal con un home, non me van a preguntar a que hora foi ou que roupa levaba, impórtame porque sou unha muller. Entón, entendo que un taberneiro vai mirar pola taberna, un migrante vai mirar por el, eu sou muller, interésame as cousas que me son favorecedoras. Claro. E sinto que hai persoas as que se non lle importa, disimúlano. Ao mellor dalles igual, pero van a facer como que non, porque son disimulados. Entón, pois prefiero eses que os descarados, a verdade. Por lo menos que mintan, que non... Si, mínteme, si. Prefiero que me mintas. E agora, bueno, vou con ti, estuvaches colaborando ou participando no programa Fun por o Aire, que me parece moi interesante, porque, bueno, antes de nada, a mí gustaríame saber un pouco como xurdiu isto de colaborar aí, aparecer en televisión. Pois da maneira máis casual. Igual que con TikTok, ¿no? Así mismo, de verdad, parece broma, pero é en serio. Así mismo, oye, que guai os teus vídeos, nós temos un programa, que tal se ves aquí? Sí, charlas. En principio era como agora, ir e charlar. Entonces, que tal en TikTok, como empezastes, estas cousas que estamos falando agora, pero que aí ben. Dame asco facer todo tan ben, en verdad. Caí ben e quedei ali. Oye, así mismo. É que está clarísimo que Laura cae ben. Pero non puden estar máis feliz. Aquilo foi unha Sí, experiencia... gostouche moito esa experiencia. Sí, eleveime persoas que paso o tempo e aprendo de elas un montón. Ai, a min encantoume, sí. Eu que penso que eres unha gran comunicadora. Digo xo xa así... Moitas gracias. Porque, sí que estou vendo así trociños dos programas e comunicas moi ben, de verdad, falas super ben, moi claro. Pois a veces vou nerviosa, Sí? Sí, a veces sí. Ali tamén Richie, que non sei se o conocedes, pero agora traballa no Pensando en ti, e aí atrás fun con el a falar, ali na radio, e dicía o mismo, dicíame, sempre che dixen o ben que comunicas, e digo, eu creo que non é que comunique ben, creo que sei disimular os meus nervios. Entonces parece que comunico ben, pero creo que en realidad estou disimulando por non tatexar, porque,
A ver, aquí non, eu síntome a gusto, pero ali na tele, mi má, o Xa, primeiro día que todo. fun, digo, mi má, isto que é? É máis en directo, que non tes reverse, sabes? Non hai aí non hai opción de decir, cortes. bueno, isto vou no quitar ou isto vou no poñer. No, ali vas a tirar millas. E a mí eso sempre se me dou ben. Exacto. Tens que cambiar o nombre e poñer tirar millas xa, porque... Sí. Pero tamén recibiches comentarios do tipo de, claro, xente que non tan sabe moito moita vocación polas residencias, pero ahora van que estás en televisión, eh? Sí, claro. A ver, a xente é o que veme na tele e di, pero esta non estaba na residencia. O que non saben é que teño o meu mundo ten unha mañán e unha tarde. Non sei vos, pero eu pola mañán iba á residencia, pola tarde iba á televisión. Foiche fácil compaxinar as dúas cousas? Foime fácil porque no traballo, na residencia, facilitáronme que eu pudera facer iso. Afortunadamente, os jefes entenderon, non? E facilitaron o turno de mañán para que eu pudera, facilitaron facer cambios. A última hora decía, necesito un cambio con fulanita, podesme facer ti o turno? E a jefa, sin problema, firmaba. Entonces, claro, foime fácil así. Se me puxeran algunha pega, eu tería que decidir entre unha cousa ou outra. E que decidirías? A residencia, seguramente. Pero porque estes mundos, hoxe estás e mañá non estás. E aqueles son os que te dedicaste sempre. É o cómodo para min. Levo moitos anos cambiando e limpando cus. Entonces, Gostaríache volver así a participar noutro programa? igual sí. Antes no, cando deixei Fun polo aire, hasta sentín alivio, explícome, sentín alivio porque veu unha diabetes terrible que collín moi mal, entonces eu iba, tiña moita angustia, estaba deseando acabar, non me apetecía estar nunha cámara reíndome, non tiña ganas, estaba triste. Entonces, cando se acabou, digo, vale, dedícate á residencia, se tens que ter un parón, ten un parón, asimila isto, estúdiao, mira a ver o que pode pasar, como podes facer ben, porque somos ignorantes cando nos pasa algo así, non me puxeras a min unha oferta adiante para seguir eu nunha televisión. Pero ahora digerino... Sí, que che gustaría así temática esta? Non hai aquí o que a mí me gustaría. A min gustaríame o salseo. Ti que eres un gran hermano. Eu sí. É que vinan nunha entrevista e dixen que Laura quere un gran hermano, versión Galicia. O salseo, cotillear, eso é o meu. A mí vaime eso. É que hai xente que di, non se pode andar así a meter nas vidas dos demais. Por qué? Por qué? Que tú si ti estás compartindo para opinala ou non. Pois a mí parece maravilloso. De feito, nun vídeo de TikTok tamén así saliches un pouco a defender o canal Telecinco. Claro. Porque sí que, falando así de temas salseos, tal, claro, que a xente critica moito ese canal, por lo Pero tema de todo o mundo contidos. conoce a toda a xente que traballa aí. Exacto. Bueno, agora xa non, pero era a canle máis vista e tal. E te saliches aí en plan, oye, mira, ademais de dicir, tamén dixaches que, jova, a xente que consumimos ese tipo de contidos non somos incultos nin tal, porque como É que hai memes en plan... 10 son 2 veces os dedos das mans. Digo por si hai alguén de Telecinco mirándome. Sei contar. O sea, gústame cotillar a vida, a miseria desta xente, vale? Quero contar, quero opinar do que lle está pasando. Pois fulanito engañou a menganita, e por qué? Que lles pasaría? Pois quero sabelo. A mí non me vai cambiar a vida en nada, pero interésame. E por que eres ti máis importante por mirar documentales? Das dúas, ou de animales ou do que sea. A mí eso abúrreme. Eu quero ver a Lidia Lozano chorando. É unha forma de entretenimento tamén. Hai que respetalo. E fan moita compañía. Non ten mal ningún. A min gusta moito Telecinco. Pois agora que se acabou Sálvame... Pero van para Netflix. Sí, é verdade, é verdade. Só que hai que... Ali vou estar. Así de claro. Así mismo. Bueno, vamos con outro tema. Comentarios tamén. Aquí, Carlos, vas ter que prepararte porque... que está do outro lado da cámara. Porque tamén recibiches comentarios tipo entre vos levadevos 15 anos, non? Sí. Pois ten máis diferencia de idade, tamén entendo que hubo aí un pouco machaque. Sí, houbo machaque porque as persoas prefieren... A ver como podo explicar isto sin ofender, aínda que sendo realista, tampouco me importa moito, vale? Ti se... Ofender. As persoas prefieren ter unha relación na que queda todo moi bonito, aínda que sean infelices,
antes que arriesgar un pouco polos comentarios que dirán a xente que os ve, non? Eu tuve unha relación de moitos anos con alguén da miña edad e estaba deseando salir desa relación, a verdad, o sea, nin tóxica ni moito menos, pero non me encontraba feliz aí, encontrome feliz agora. Eu non son consciente de que Carlos me leva 15 anos a min. Pois en algún momento dicir, No, no. Cando eu me din conta e digo, vas a explotar de amor, eu non, digo, en ningún momento tuve en ese, a ver, levache 15 anos, é que sentido ten? O sea, que non, a min non me limitou en nada, non me cambiou, non lle vexo ningún contra a eso, a verdad. Ni siquiera pensando nun futuro de cando, xa, se me collen mañá un coche. Exacto. Non sei, non entendo. Non entendo. E non sei se hai, porque sí que, bueno, eu tama parellas non, pero, por exemplo, meu irmán lévame 14 anos. E sí que eu noto bastantes diferencias, porque, a ver, somos, ao final, por tema de que se viviron, o que viviu ele, o que viviu, pois foi moi diferente. Non sei se notas diferencias na hora de pensar, de actuar. Non as noto, pero porque eu teño 32 anos. Se eu tuvera 20 e el 35, creo que sí as notaríamos. Ou se eu tuvera 15 e el 30, inviable. Pero creo que estamos ambos nunha edad na que non hai ese desbalance, non sei como se diga, non hai. Pero se eu fora máis nena, se isto dentro, hai 10 anos era inviable, porque eu xa era máis cabra loca. O sea, ti fai 10 anos non te verías con unha persona que te levara 15? E co pensar del, igual non, porque Carlos é unha persona moi madura. Eu non era, claro, con 20 anos que vas a ser, non sei, os que teñas ti, perdóname, pero eu non era. Agora, con 13 máis, sí, pero daquela non era. Entón, para mí sería impensable. Podría estar con 20 anos cun chico que me leve 15, se ese chico era igual de cabratola. Pero cun home da súa casa, eu con 20 anos non estaba. Non, que muermo. Claro, perdona, E tamén recibiches comentarios así últimamente, desde que estás embarazada, de felicitándote. A mí chamou moitísimo a atención, porque claro, porque el fai tarefas da casa, cociña. Ai, sí, teño moita suerte. Tes moita suerte. Sí. É que me chama moitísimo a atención, porque dis, en pleno 2023, que a xente se siga sorprendendo, porque... De que limpia a súa merda un adulto funcional. Non falando claro, porque non se entende que é o que chama a atención de que ti non sutis un plato e o laves. Non entendo. Eu eso. Pero como está ele a lavar a roupa? Que son os calzoncillos que vai poñer, non? Que problema hai? Pero por que non me aplaudides a min cando a lavo eu? É que aí está o Que suerte tes que che axuda, non me axuda. Porque el vive aquí e mancha merda, como a todos. Entonces, que penses que me axuda, estás asumindo que é unha tarea que teño que facer eu. E por qué a teño que facer eu? Pois non, estou cómodamente aquí sentada, vendo como barre. Mañán estará cómodamente sentado el, mentres barro eu. Si, de feito, ahora xa tomas de coña, xa dixo meu esclavo, non sei que... Sí, agora xa me vin arriba, verdad? Agora xa me vin arriba, xa ven ca comida, con mandil, moi bien, como un buen señor de su casa. Así mismo. Bueno, imos xa a parte final. Eu quería acabar esta parte falando do embarazo, porque, bueno, canto tempo levas embarazada? Fago agora 6 meses, mañán pasado mañán. Sí. Bueno, pues felicidades por eses 6 meses. Gracias. Que, así, para falar, como te enteraches que estabas embarazada, como foi ese momento de... Moitos nervios, moitos nervios, sí, porque eu no fondo sabía que o test iba a ser positivo. No fondo sabía porque senón non o hubiera feito. Porque os días antes Carlos insisteu, vamos a facer un test porque tiña un retraso, vámoslo facer, e dou negativo. Pero era un negativo que para el foi como, dou negativo, e eu non tiña a mosca detrás da orella, porque eu non me encontraba... Eu estaba rara. Si, ti notabas que... Sí, tiña o meu corpo raro. Entonces, aos 4 ou 5 días de eso, fun a facer outro sin decirlo. Ele estaba na cama, e levanteime, despertei con moitísimo dolor de peitos. Pero despertei do dolor.
E digo, mira, isto non é de que me estea a vir as reglas de dolor, isto é terrible. Entonces levantei e fui a facer, sabendo que me estaba pasando algo, pero non preparada para ver o embarazada sí. ese 2+3. Non. Entonces eu fui, orinei, bla, bla, lavo os dentes, miro, isto estará. E mirei e girei a cabeza como... Vale, que non cundo o pánico. E estaba claro, non? O sea, ti viñas sabendo que isto iba a pasar, senón non te levantarías a facer ese test. Por que ahora estos nervios? Nervios terribles. Sí. Como despertar... Sí, non sabía como decirlo. A ver, é que Pero os dous estaba- queríamos eso. Sí. estabas buscando. Sí, pero foi tan pronto. Foi... É o momento, sí, pois vou deixar a píldora, pois quedei embarazada de repente. Eu imaginaba un proceso de meses, non? Vou disfrutar cómodamente o verán tomando unhas cañas. Exacto. Pero non, Que non é o tiñaba a caso. vida outros plans. Sí, foi tan rápido que, bueno, moi contentos, pero moito shock. Non me esperaba que fora tan rápido, claro. E como estás levando agora o embarazo? Mal. Sí, estás levando mal. Sí, a ver, sí. Non teño náusea, non sei que é unha náusea, non sei que é un vómito, teño moita suerte, pero non durmo nada, non sei como poñerme, todas as posturas me molestan, quero orinar seguido, Pois o síntome que che queda hinchada, aínda. síntome fea, síntome cansada, síntome agotada, teño sofocos, e moléstame soberanamente que romanticemos este proceso. Exacto, iba a chegar aí, porque en plan, o que quería era saber se está sendo como che contaron ou non. Ai, disfruta, que é a mellor temporada, a mellor etapa da vida dunha muller, sería da túa. Non é a miña mellor etapa, un morro de amor cada vez que sinto a miña filla, pero quero que sala xa. Non, quero recuperar o meu corpo, quero recuperar poder subir 3 escalóns sin cansarme, quero poder dormir boca abaixo, quero eso. Non, perdón se son mala nai, pero quero vivir como vivía, cómodamente. Que a miña filla xa fora, Exacto. se pode ser. Estás tendo algún capricho tipo comida? Non teño antoxos. Bueno, pois oye, mira. Non, mira que eu decía, bueno, pois comer sin culpa. Non, a mí non me apetece, o sea, non me apetece como a ti, como a calquera, pois ahora comeríame isto, pero como antes. Non teño ese teño que comer isto, non o sinto. Bueno, Teño hasta mala suerte para eso. a ver que podías comer aí así de é, todo, que fora nada. así mismo. Tamén me gustaría, porque, bueno, xa sei a historia, pero para a xente que non te coñece un pouco, que expliques a historia do nome da túa filla, que é moi chula. Pois sí, a miña filla vais a chamar Cira, se Deus quere, se todo vai ben, esperemos que sí. E o nombre é porque a miña abuela se chamaba Cira, a miña abuela é a que me criou, vivía comigo, bueno, eu con ela. E todos os valores que eu teño venen de aí, e a miña forza ven desa muller, que era unha empoderada de la vida, e nos seus tiempos era moi complicado, e era. Entonces gustaríame pois, que algo de ela viva en Cira. Gustaríame non poñerlle a carga de que se pareza a nadie, pero sí que me recorde sempre, no, pois que está en parte aí un pouquiño. Sí, que ao final na túa filla vai estar un pouco o recordo da túa avoa. Sí, nada do carácter que tiña a miña abuela ou da bondade que tiña a miña abuela a ten a miña filla, eu xa cumplín no mundo, cumplín na vida. Tería que darme a sociedade as gracias se iso pasara así. Vale, agora vouche dar unha serie de situacións, aí tamén, Carlos, podes opinar desa distancia se queres, sobre que pensades facer cando nazca a vosa filla. Desembucha. Entonces, antes de nada, porque fixaches un vídeo antes, tema móvil, pero vou con outros temas. Tema pendientes. Ides poñerlle pendientes cando nazca ou non? Sí. Moi ben. Bautizo, ides bautizala? Seguramente sí, porque eu quero que teña padriños de verdade. A mí non me gustan os padriños de mentira. A mí ofreceronme ser madriña, e me encantaríame ser madriña, vale? Non son. E ofreceronme ser madriña, pero non a iban a bautizar. Eu digo, pero que isto que é? Sí, así non me vale. Pois no, hai que bautizar, sí, porque solo por eso, únicamente. Ah, vale, para perder padriños, de verdade, que de outra forma non... Sí, para poder, para legalizar, para normalizar a situación, non é padriño donde o pon, en ningún sitio, non me sirve. Despois, tema móvil. A que idade tedes pensado deixarlle andar con móviles, tecnoloxía, así en xeral?
Mira, eu non o sei porque non sinto que... Creo que agora podes decir misa e despois vai a ser totalmente distinto, non? Eu non sei, non me gustaría que a miña filla, toda a súa clase, faga algo e ela sea como a excluída, non? Non me gustaría. Pero é certo que eu poñome do fígado cando vexo nenos de 4 anos ou 5 nun bar co teléfono móvil. O sea, a que viñemos ao parque, a que viñemos á Alameda, a que estes aquí co teléfono para a casa. Quero que estes nun parque, que estes xogando. Non me parece que sea o momento de eso. Nin 5, nin 6, nin 7, nin 8 anos, nin 9, non o entendo. Non o entendo. Agora, entendo que 12 anos, a xente que me este vendo vai estar dicindo sí, claro, xa mo dirás. Pode ser porque non vou deixar que a miña filla sea unha excluída de la vida. Non o quero. Pero non me gustaría, porque non o concibo. Sí, é que agora Gustaríame que aprenda a xogar. está moi de moda o común regalarlle un móvil pola comunión, de feito. Pero deixémolo aí. Despois, vou seguir ca seguinte que é extraescolares, metelas así en extraescolares, deixar que... Sí, a mí gustaríame que fixera o que a ela lle guste. O sea, é moi indiferente se é baile galego como iba eu, ou patinaje, ou fútbol, ou danza, dame igual, pero Sí, fai que faga algo, algo. móvete. Exacto. Sí, Que non conoce quede na xente, casa. enriquécete, aí sempre aprendes, e pois non che gusta, arranca, non pasa nada, proba outra cousa. E depois tamén a comida de deixarlle que coma chuches, que non coma chuches... Tampouco me gustaría moito que se acomodara no azúcar, porque é unha droga, é terrible. Además, eu son diabética e agora sinto que é máis terrible que nunca. Agora que me teño que fijar nas cantidades e nesas cousas, digo, Dios mío, pero isto tiña tanto azúcar, como é posible? Agora, eu non vou ser unha nai que lle negue unha chuchería á súa filla. Eu comín as que me dou a gana. Non me gusta ser así de pitimini, ai, non, iso non, come. Come, pero come antes a túa comida. Sí, claro. Entendes, Pero non? darlle o non decir, non ser super estricta, dicir... Non, non. Come o que che pete. Mentres comas como tes que comer, cando acabes a túa comida, come o que che pete, non me importa. E despois xa a última tema, festa, a que idade lle empezaríades a deixar ir así de festa? Eu creo que cada cousa ten o seu tempo. Eu tuve un horario, se me descoido, hasta os 20 anos. Mamá. Mamá, por favor, A única do mundo, de todo o pueblo que tiña horario a esa hora. Eu inventábame cumpleanos de xente, un sábado sí, un sábado non, para poder salir. Eu sinto que non pinta nada unha rapaza ou un rapaz de 16 anos nunha discoteca ás 4 da mañán, eu creo que non pinta nada. Por que? Eu con 16 anos quería estar ali. Non estaba, pero quería estar. Hoxe, si salo, digo, criatura. O sea, non tes pais, non tes donos. Por que estás aquí? Por que estás aquí? Que che van dar un mal golpe? Ou que hai xente que non... Hai edad para todo. Ti con 16 anos podes ir a unha festa, podes ir a unha orquesta, e que acabes a orquesta para tu casa. Non che entendo nunha discoteca con esa edad. Non o concibo, non me gustaría. Eu creo que vou a ser o que sempre lle reprochei a miña nai. Unha amargada. Va, así mismo. Exacto. Así mismo, non creo que non pintan nada os rapaces de 16 anos en discotecas. Hasta os 18, 17... Eu o meu primeiro fin de ano salino con 17 anos, que foi aquelo, estaba a miña nai de si quero, e con horario, claro, que pouco máis, salo ca primeira uva e entro acabando a última, porque a hora que me puxo, digo, a esta hora a xente sale da casa, eres consciente. Pero a ela non lle importaba, entonces, e a min tampouco me vai importar. Moito criticar, pero ao final... Sí, pero miña nai non salía, pero eu sí, eu son guai, ven comigo deixoche ir. Bueno, pues mira, filla nai hai de festa. Comigo sí, que eu, mire, o que pasa, si e que personas tes cerca, que eu quedo tranquila así. Pois bueno, vamos xa ca parte final do podcast, que nos... ao final de cada podcast facemoslle 5 preguntas a todos os creadores de contido que pasan por Laretando. Entonces, aí imos cas túas, que son, primeiro, antes, dinos algo que os teus seguidores non saiban de ti, que nunca contaras en redes. Que cousa. Que nunca contara en redes ou que nunca profundizara nelas, porque eu falo moito, non sei se testes conta, pero falo abondo. Pois, cando paso por... non me xusguedes.
Cando paso por diante dunha iglesia, entro a poñerlle unha vela a Santa Rita e a Virgen do Carmen. Moi ben. Esas fotos de Tadeu si o encontro, pero cambian de sitio a veces. Cachis. Entonces hai que buscalo. Pero entro a poñer a encenderlle unha vela a esa xente. Onda, que interesante. Parece moi curioso. Sei, non pega comigo. No, a verdad que no, pero bueno. Sei. A seguinte é creador de contido favorito. Cal é o teu? Así. Pero falasme daqui ou falasme... En xeral. En general. Eu creo que... Raquel Bombón Reich, por cariño tamén, levámonos ben, e creo que a escollería ela. Pero por como se curra os vídeos, o sea, por facer todo o que eu non fago. Moi ben. Si, o esmero que lle pon, a dedicación que lle pon, o saber que me teño que levantar hasta ahora, teño que facer isto, teño que subir o outro, menda non. Entonces, envidio a súa capacidade de organización. E despois, un creador de contidos que non che guste. Nainda Rechi. Sabía Teño moita que manía eu ese chaval. tiña que sair en algún momento ese chico aquí. Non me gusta, non me simpatiza, non me cae ben, non me agrada. E despois, un que penses que está sobrevalorado, que non é que che caiga mal, pero que digas, bueno, a ver, tampouco é para tanto. Pois, eu creo que vou a caer moi mal por isto, por primeira vez, porque sempre cae ben. Pero non entendo a fama que ten os rubios. Pareceme moi descafeinado. Non entendo. O sea, que literalmente que fai? Xogar a xogos, moi ben, iso tamén non fan os nenos de 5 anos no parque. Non entendo a fama que ten ese chaval, nin o auge que se lle dou, Sin máis. non me ten moita gracia. Non, creo que hai moita xente que ten o doble de gracia, para min que teño un humor moi malo, e non ten o bombo que tuvo ese home, que me alegro, non lle deseo mal, Só digo que eu non consumo o seu contenido, porque me aborrece. E por último, a top de todas, que é cantos cartos estás no banco? Pois non creo que moito. Non creo que moito. Cantos cartos temos no banco? Hai que decir todos os miles. Hai todos os miles non, pero bueno, algúns. Unha horquilla... Sí. Entre 5.000... No, pero entre 2 e 5.000 igual. Entre 2 a 5.000. Sí. Bueno, pues oye, moi ben. Non todos os meses son iguales. Claro. Pois bueno, pues hasta aquí o programa. Oye, Que che parece? Gustouche? Moi ben, non hai de vir máis días. Sí, Falamos moito, verdad? Mais eu, a mellor. A xente vai estar dicindo code. Que leria, Pois sí, pois cando queiras, estás invitado. Moitas gracias. Pois Pois nada, estuvo un mundo de ben. esperemos que a vos tamén vos gustara este episodio e nos vemos no seguinte con máis e mellor. Chao!